A cuestión é que nós temos unha capacidade enorme de transformación enerxética. É dicir, temos un sector enerxético moi grande respecto ao que son as necesidades enerxéticas internas. E isto ten unha explicación que en parte é histórica, que ten que ver con como se foi desenvolvendo o propio proceso de instalación de certas centrais, aproveitando en algúns casos recursos propios, como pode ser os encoros, ou posteriormente a centrais térmicas para utilizar o carbón galego, ¿no? Que ahora xa non hai. Pero tamén por a instalación de certas actividades que son moi intensivas no uso de enerxía. Aquí na Mariña tendes unha, ¿no? É dicir, sabedes que hai unha factoría que está aí a cabalo entre San Cibrao e Xove, que se dedica á obtención de aluminio. Bueno, pues aí esa factoría que se proxecta nos anos 70 do pasado século e que empeza a entrar en pleno rendimento nos anos 80, no seu momento requería de grandes cantidades de enerxía eléctrica en particular. Por iso, a carón delas estivo proxectado no seu momento unha central nuclear. A central nuclear de Xove, que posteriormente se parou, tiña moito que ver precisamente co proxecto de instalación desta factoría. Esa central non foi adiante, tamén ten moito que ver tamén con todo o proceso de parálise que houve no seu momento en todo o Estado español de outras centrais nucleares, pero o que tamén era un proxecto que estaba máis ou menos aí latente, pero non se levaba a cabo, que foi precisamente a central térmica das Pontes, pois fixo que se pudera producir naquel momento enerxía eléctrica suficiente para cubrir o crecimiento de demanda que iba a ter a factoría anteriormente chamada de aluminio. Por que? Porque esa factoría, no momento en que empeza a funcionar a pleno rendimento, supuxo duplicar o consumo eléctrico galego. É dicir, consumía tanto esa factoría como o resto da economía galega. O sea, todas as empresas, todos os fogares, todas as administracións públicas xuntas consumían como o mesmo que esa factoría. Por lo tanto, ao haber un salto tan importante no consumo interno, había que acompañalo. Si non queríamos que Galiza deixara de ter un papel que viña cubrindo xa desde os anos 50, que era suministrador de enerxía eléctrica ao resto do Estado, pois había que acompañalo tamén de novas centrais de transformación, en este caso de electricidade. A central térmica das Pontes e tamén a de Meirama supuxo que se podía abastecer, e non só se pudo abastecer, sino que podía incluso xerar máis electricidade que tamén podía ser exportada. Hoxe en día xa non supón esta cantidade de consumo dentro do conxunto de Galicia, é dicir, xa non é o 50% do consumo interno galego, está máis entre o 20-25% dependendo os anos, pero sigue sendo un consumo moi grande. De feito, é o maior consumo que existe internamente en Galicia. Non tanto porque consuma menos, sino porque todo o resto da economía galega consume máis, ¿no? Entonces, foi perdendo ese peso relativo. Bueno, pues eso explica tamén por que se foi sobredimensionando o que era a xeración de enerxía eléctrica en Galiza. A isto tamén foi acompañado de outras empresas do que hoxe se chaman electrointensivas, que antes se chamaban grandes consumidoras de electricidade, e que ademais tuveron durante moitos anos unha subvención a kilovatio para consumido, posto que pagaban aproximadamente un tercio do que pagaba calquera cidadán galego, ¿no? A electricidade era moito barata e, por lo tanto, tamén estar próximo aos lugares onde se xerara esa electricidade era favorable para eles.
pudieron instalar todas estas empresas aquí sin que Galiza perdiera nunca capacidad, como digo, de exportación de enerxía eléctrica. Bueno, a maiores, esta instalación nos anos 60 e posteriores da refinería da Coruña, posteriormente na gasificadora de Mugados, etc. Que foron aparecendo proxectos e máis tardíamente, sobre todo a partir do ano 2000, a instalación de parques eólicos, etc., que foi facendo que a capacidade de transformación de enerxía en Galiza fora medrando cada vez máis. Pero nunca perdeu esta capacidade de seguir suministrando unha parte importante da electricidade e de outros produtos enerxéticos que se daban aquí ao resto da economía española.